Neste vídeo iremos comenzar a interpretación dos parámetros e a inferencia que se pode realizar nun modelo econométrico, por menos a nivel simple. No modelo econométrico consideramos que temos unha serie de parámetros que nos van indicar a relación que existe entre unhas variables explicativas e a variable explicada que nos interesa estudiar. Xa se falou de forma xenérica ou en xeral de como interpretar estes parámetros. Por exemplo, beta 0 é término independente, valores da variable explicada, cando todas as demais variables teñen valor 0, cando as explicativas teñen valor 0, o cal non sempre ten un sentido. Despois, cada un dos parámetros asociados a cada unha das variables, cada unha das pendentes, indícanos o efecto que esa variable ten sobre a variable explicada, considerando constantes as demais variables. Ademais de ver neste vídeo a interpretación con un exemplo destes parámetros, tamén veremos a inferencia básica que se pode realizar con este modelo. Por exemplo, cando nos plantexamos o obxectivo que queremos analizar con o modelo econométrico, facemos unhas preguntas que queremos contestar. Por exemplo, o modelo para os salarios, esta experiencia afecta a experiencia ao salario? Hai dos contrastes que nos poderían dar unha resposta. Os dous están referidos á pendente da recta que nos di o efecto de experiencia no salario. Se a experiencia non afecta ao salario, isto vai ser cero, este efecto vai ser cero. Aparece no contraste como hipótese nula. Como hipótese alternativa, si afecta a experiencia ao salario. Iso pode implicar que a hipótese alternativa, ese efecto é diferente de cero, pode subir ou pode baixar, pero existe. Ou se só estamos interesados en contrastar se a experiencia fai subir o salario, a hipótese alternativa pasaría a ser que ese efecto é maior que a cero, positivo. O incremento na experiencia incrementaría o salario. Entonces, temos aquí nun modelo docal, ou que imos usar a partir de uns datos para explicar como se fai a interpretación dos distintos parámetros e a inferencia básica que podemos realizar con este modelo. Para estimar ese modelo usanse os datos procedentes do Voltage, un dos libros que está na bibliografía, e estes serían os resultados obtidos. Os valores que aparecen son os coeficientes estimados e debaixo deles o seu erro estándar. O erro estándar sería a raíz cadada da varianza de cada coeficiente considerado como unha variable aleatoria. Pensade que este é un resultado para o estimador usando unha mostra determinada. Se usásemos mostras diferentes, estes resultados serían diferentes. Por iso se consideran as estimacións como unha variable aleatoria, os parámetros estimados como unha variable aleatoria, e a raíz cadada da súa varianza será o erro estándar, que aquí aparece. Ben, estimamos o modelo para salarios, estimamos o modelo con logaritmo de salarios, coa intención de responder a esta pregunta: afecta a experiencia ao salario? Tal como facemos esta pregunta, a hipótese nula é que o coeficiente asociado ao salario, beta 2, hipótese nula, pois é cero, non lle afecta a experiencia ao salario. Hipótese alternativa, si lle afecta. O beta só 2 é distinta de cero. Podemos ser máis específicos e decir se a experiencia fai aumentar o salario. Neste caso, a hipótese nula é o coeficiente da experiencia é cero, mentre que a hipótese alternativa o coeficiente é maior que cero. Vamos primeiro ca interpretación dos parámetros. Temos por un lado o término independente, que é o valor esperado da variable explicada cando as outras variables toman valor cero, e por outro lado os coeficientes de cada unha das variables, que son o efecto marginal da variable x y de x ou j
sobre a variable explicada, así descrito. Ben, ese efecto marginal é o efecto que x2 ten sobre y, pero mantendo constantes todas as demais variables x. Iso é a idea da regresión múltiple, que a regresión múltiple permítenos cambiar unha das variables mantendo fixas todas as demais que están no modelo. Como exemplo, o modelo para o salario en función da educación, da experiencia e da antigüedade. A intención que teñamos era explicar a variación do salario en función da experiencia. As demais son o que se denominan variables de control. Variables que poden estar relacionadas e ter influencia importante sobre a relación entre experiencia e salario. Entonces, se os deixamos dentro da perturbación, a perturbación non sería independente desta variable explicativa. Entonces non podríamos facer análise causal. Colocas estas variables dentro do modelo precisamente para sacalas da perturbación e que desta forma que perturbación e experiencia podan considerarse independentes. Dado que non estamos directamente interesados nelas, na relación que teña co salario, denomínanse variables de control. De todas formas, tamén se poden interpretar os seus coeficientes. Está claro que un ano máis de antigüedade significa un incremento no salario de 0,169 unidades, supoño que eran dólares, por hora, mentres que un ano máis de nivel de educación significa un ano máis de nivel de educación para unha experiencia constante e para unha actividade constante significa 0,599 dólares máis por hora. Ben, o término independente sabemos que se explicaba de forma distinta. É o valor da variable explicada, neste caso o salario, cando o nivel de educación, experiencia e antigüedade é cero. Posiblemente aquí haxa un problema de linealidade, posto que nos sale un salario negativo, que é absurdo. Normalmente, cos términos independentes e a súa interpretación dá lugar a distintos tipos de incongruencias. Non é tan importante como a interpretación dos efectos. Pero neste caso podríamos pensar que hai un problema de relación lineal. O salario non é relación lineal de algunha destas variables. Se podíamos facer o cambio para ver se o solucionamos. Por exemplo, considerando no modelo o logaritmo dos salarios. Sempre con este cambio xa cambia o signo do término independente. Isto implica que nivel de educación 0, experiencia 0 e antigüedade 0, o logaritmo do salario é esta cantidade, que se facemos o cambio, levamos a esta cantidade, xa nos dá un valor positivo, xa sería un resultado máis coherente que o anterior. Ben, como interpretamos agora os coeficientes? Porque claro, tamén cambiaron, pero temos a particularidade de que a variable explicada é o logaritmo dunha variable. Entón, as interpretacións son diferentes. Sigue sendo un efecto marginal. Se aumentamos a educación, cando a experiencia e a antigüedade se manteña constante, produce un efecto sobre os salarios. Pero este 0,092 indica que un incremento dunha unidade na educación as outras variables constantes, o logaritmo do salario aumenta un 9,2%. Isto, recordade, sempre para interpretar logaritmos. Os incrementos en logaritmos significan incremento porcentual dos salarios. Igual que cando non están os logaritmos, o incremento era un incremento unitario, estos son 0,599 unidades máis, o logaritmo dinos que o incremento é de un 9,2%. Se aumentamos a experiencia un ano, mantendo constantes as outras dúas variables, o salario incrementase un 4,1%. E se o aumento é da antigüedade, o salario aumenta un 2,2%. Imos agora ca inferencia no modelo econométrico.
Podese facer distintos tipos de inferencias, pero nos ímonos limitar a contrastes simples para un solo parámetro. Entón, para esa inferencia sabemos, comentouse no vídeo anterior, que cada parámetro vai seguir, se se cumplen unha serie de hipóteses, unha distribución de tipo normal. O que, cunha esperanza que é o valor do parámetro poboacional é unha varianza que se pode calcular a partir da varianza das perturbacións e dos valores das variables x. Ben, se tipificamos esa variable, teríamos unha normal 0,1 para facer contrastes a partir dos nosos parámetros, das nosas estimacións. Ben, dado que isto non vai ocorrer, nós non imos ter, non imos coñecer a varianza das perturbacións, dado que as propias perturbacións son descoñecidas, a súa varianza tamén non vai ser. Imos ter que traballar con estimacións súas, e a súa estimación vai ser a varianza dos residuos. Entón xa non podemos ter unha normal 0,1, senón que ao traballar con esta distribución ou traballar cunha varianza estimada, ou ser a varianza descoñecida, vai se comportar como unha t de student. Resumindo, para contrastar os coeficientes individualmente, e dado que imos ter que estimar no proceso a varianza, entón o noso estadístico de contraste vai se comportar como unha t de student. Con cantos grados de verdade? Pois o tamaño da mostra menos o número total de parámetros a estimar. Eso será o que nos permitirá facer contrastes sobre os nosos coeficientes. O máis habitual é facer un contraste sobre a significación, sobre se o noso parámetro é 0 ou non. Nese caso, o parámetro a nivel teórico teria unha distribución normal de esperanza 0 e o cociente entre o valor do parámetro e a súa raíz da súa varianza sería unha normal 0,1. Igual que antes, non coñecemos o valor da varianza das perturbacións que necesitamos. Por lo tanto, usamos o erro estándar, calculado a partir da varianza estimada dos residuos. Este cociente, cando queremos contrastar como hipótese nula con o noso coeficiente 0, vai seguir o t de student con n menos k menos 1 grados de liberdade. N, tamaño da mostra, k, número de variables x, e término independente. Tamaño da mostra menos número de parámetros a estimar na regresión. Para o noso exemplo dos salarios, contrastando se a experiencia ten efecto sobre os salarios, temos hipótese nula non ten efecto, hipótese alternativa si o ten, o parámetro de beta 2 é distinto de 0. Vale. O parámetro estimado é 0.0223, o seu erro estándar 0,012. Danos un valor de 8,853. Unha t de student con 522 grados de liberdade, que se pode tratar como unha normal 0,1. Entón, o p-valor con dúas colas, posto que aquí temos un diferente, danos 0,064. O efecto non é significativo a un nivel do 5%. É a información que sacamos. Vexamos que pasa se usamos o logaritmo dos salarios como variable explicada. Tamén estamos na mesma situación. Temos o valor estimado para o parámetro, temos o seu erro estándar e o cociente 2,39. Unha t con 522 grados de liberdade, p-valor de 0,017. Ahora sí conseguimos ver un efecto significativo da experiencia sobre os salarios.
podemos decir que un incremento do ano de experiencia mantendo constante a súa educación e antigüedade incrementa os salarios en 0,4%, dado que a variable explicada é un logaritmo. Outro tipo de contrastes dentro dos modelos econométricos está para grupos de parámetros. Por exemplo, temos un modelo máis simple con 2 parámetros e outro modelo máis complexo con 4. Hai diferencias significativas entre os modelos. Iso é un dos contrastes típicos cos modelos econométricos. Sin embargo, non imos entrar neles, senón que nos imos quedar con unha idea equivalente, que é o contraste de significatividade global. Aquí a idea era saber se o modelo co que estamos a traballar, ponemos este do exemplo, ten sentido ou non, se este modelo é significativo ou se todos os seus parámetros son cero, excepto o término independente. Esa sería a idea. Este modelo pode ter sentido cando algún destes efectos é significativo, o que quere decir cando algún destes parámetros é distinto de cero. Entonces, o contraste de significatividade global, o que nos contrasta é a hipótese nula. Todos os efectos son cero. Hipótese alternativa, algún dos efectos son distintos de cero. Algunha das variables ten efectos significativos sobre a nosa variable explicada. É un concepto global, non nos vai dicir cal das nosas variables ten ese efecto significativo, senón é simplemente plantexarse se ten sentido usar ese modelo, porque se todos os coeficientes son cero, entón todos os efectos son cero, entón non tería sentido. Esa é a idea. Entón, hipótese nula, todos os efectos son cero. Hipótese alternativa, algún dos efectos é distinto de cero. Neste caso, chámase o modelo da hipótese nula o modelo restringido, porque é o modelo que ten menos parámetros. De feito, tería únicamente o término independente, xa que todos os demais está supoñendo que son cero. Mentres que o modelo sen restringir é máis amplio e considera que algúns destes coeficientes poden ser distintos de cero. O contraste vai ser unha f de Snedeker, con q e n menos k menos 1 grados de liberdade. O parámetro q vai ser a diferencia de número de parámetros entre o modelo restringido e o modelo sen restringir. Se aquí temos k máis 1 parámetros, o sea, k das variables x é un de término independente, o modelo restringido só ten o término independente. Q será k máis 1 menos 1. Por tanto, coincidiría neste caso con o número de parámetros das variables x. Ollo, este é o caso de significatividade global, pero isto pode ser facer para comparar entre modelos con distintos números de parámetros. Insisto, Q diferencia entre os parámetros que hai en H1 e os parámetros que hai en H0. N menos K menos 1, o de sempre, tamaño da mostra menos número de parámetros. E aquí temos o noso caso. Contraste de significatividade global. O modelo é solo se pode explicar que a súa medida aritmética porque todos os demais parámetros son cero, ou algún destes parámetros beta1, beta2, beta3 é significativo, algún ou varios. Entón, isto é a estimación que tiñamos e vai ser un f de Snedeker con 3 e 522 grados de liberdade. Por que 3? Porque é a diferencia entre estes 4 betas que hai aquí e o beta que se corresponde con esta media. Aquí 1, estimar esta media, aquí 4, estimar estes parámetros. 4 menos 1, 3. Equivale ao número de variables x que temos. 522, tamaño da mostra, menos número de parámetros. 4 hai 526 datos, aunque non aparece por aquí, e hai que estimar 4 parámetros, o término independente e os 3 das variables.
f de Snedeker con esos grados de liberdade dá un p-valor prácticamente cero, moi significativo. Por lo tanto, o noso modelo si é significativo. Algúns dos seus parámetros teñen efectos significativos. Despois teríamos que facer os contrastes individuais para ver cales deles son significativos. Pero de momento aceptamos que ten sentido usar o modelo con este contraste de significatividade global.